E benvidas a este acto de entrega do premio que este instituto outorga a persoas e entidades que promocionan a nosa lingua, a nosa cultura. Un premio para xentes dos Ancares que demostran estima, compromiso co noso idioma e co noso ser galego. Saudamos a presenza con vos de Pilar Teijeiro, coordinadora dos equipos de normalización en Lugo, e Claudio Vázquez, tenente alcalde en Becerrea. É a sexta edición do premio e por aquí pasaron entidades culturais, deportivas, agrarias, unha libraría, un restaurante, persoas que individual ou colectivamente levou feito moito pola identidade propia. Este ano, este sexto premio vai ser como a todos. Imos premiar a unha persoa que individual e colectivamente acaba, dende os Ancares, de facer moitísimo pola nosa lingua. Vai ser un premio como todos os últimos 6 anos, pero con algo de especial, porque, inevitablemente e afortunadamente, ten moito de mediático, e isto, para o galego, é moi importante. A continuación, o alumnado de Lingua Galega de primeiro de BAC vai recitar un poema de Toño Núñez, tamén partícipe na película. Un aplauso para ele. Nos Ancares xa non queda, por máis que me pese, semente de folerpas. Nos Ancares unha néboa mesta agocha os lugares agochados, enfariñados de ausencia. Parió orballo na friaxe, pingas as sedas que son pranto de esteriles primaveras. O pranto do desespero, o pranto da soidade, o pranto da desfeita. Fuxiu a pita do monte, fuxiu a corza branca da esperanza, dos seus prados as hipeiras. No Cuíña, no Tres Bispos, no Mustallar, esmorecen de tristura os capudres e as acibreiras. O pranto do cuco, o pranto do xílgaro, o pranto da laberca. En Curuxedo, no Pando, en Penedo, nos seus camiños desertos, inzan bravas as bidueiras. O pranto da vaca, o pranto do xato, o pranto da ovella. Detrás, outros como a eles, morrerán cos seus mortos e pecharán as canteras. Nas casas baleiras, de Pedro Ferreal, por loitar co silencio, estalan as queixas das madeiras. E choran as fontes, e choran os remeiros, e choran as fervenzas. Consumarás a derrota, aceptaremos mansos, resignados, acataremos a sentenza. Ula raíces, ula memoria, ula esencia. E choran as solairas, e choran as xestas, e choran as cerdeiras. Quero sementar a esperanza, quero creer no milagre, quero poder coa impotencia. Berro un SOS polos Ancares, logo ferido polas poutas do progreso. Que trouxo a decadencia. E choran os ousados, e choran as paredes, e choran as xanelas. O pesimismo que me abrangue non medra a min porque sí. É froito da evidencia. Nos Ancares xa non queda, por máis que me pese, semente de folerpas. Quero sementar a esperanza, quero creer no milagre, quero poder coa impotencia. Despois desta interpretación, procedemos agora a ler a acta de concesión deste sexto premio á promoción da lingua e a cultura galegas nos Ancares. Reunida o 24 de maio de 2019, a comisión presidida polo director do Instituto Fernando Cerecedo e composta polos e polas alumnos María Fialler, Rodrigo Fernández, o director, a coordinadora de equipo de dinamización lingüística, Luz Bermúdez, e Antón Bau, membro do EDL e secretario, toman os seguintes acordos. Conceder o premio do 2019 ao director de cine Oliver Laxe, pola súa significativa aportación á normalización da nosa lingua, ao realizar en galego dos Ancares a súa película O que arde. Tendo en conta a dificultade de facer cine en galego, dado o escaso ou nulo apoio que reciben estas iniciativas, resulta moi relevante que directores, produtores e todos aqueles que se moven ao redor da creación dunha película aposten polo noso idioma.
O que debería ser normal convértese en extraordinario. Por iso, este premio para os que, como a Oliver, teñen o idioma no corazón. Considera o xurado que xa só a realización da película en galego merece este premio, pero que, a maiores, acadar un prestixioso galardón nun certame de cine estranxeiro aínda visualiza máis a presenza do noso idioma e o asenta como lingua universal. Por todo isto, o xurado organizador decide conceder a Oliver Laxe o sexto premio a promoción da nosa lingua e cultura nacional. Procedemos agora a dar o premio. Ahora es que queres dar unha Son moi hábiles. Bueno, moitas grazas. Moi agradecido, a verdade. Estou doblemente contento, triplemente contento, porque, bueno, dende logo xa que ten un premio, ademais, sí, ademais, bueno, como dedes vosotros, son de aquí a, nada, 20 minutos. Os meus pais casaron aquí en Becerreá, estou sempre moito por aquí en Becerreá e bueno, moi agradecido. Antes, cando facías cando estabades a ler, dicíades que, claro, que tomar o camín de... non o camiño, o camín... tomar o camín de facer unha película en galega que era un camín difícil. Bueno, efectivamente é un camín difícil. O que pasa é que un dos meus lemas vitais é sempre coller o camín difícil. Cando diante de min sinto que hai un camín fácil, desconfío como se fose o diaño. De feito, sempre digo que o camín fácil é o diaño, para ser máis concreto, non? Non sei se algúns vístedes cando estivemos en Cannes hai, 2-3 semanas, pois esta muller que é actriz na película, Benedicta Sánchez, que é unha muller de 84 anos. Filmamos, tiña 82 anos, non tiñamos nin sequera unha aseguradora, porque claro, tiñan medo, eran varias rodaxes, tiñan medo de que, lle pasara algo, non? Claro, un produtor normal diríate non, imposible, colle unha actriz ou colle unha actriz de 60, ou unha actriz non profesional pero de 60 anos, en fin, que se me poño un pouco a analizar a película, todas as decisións que tomamos foron as máis complicadas, e cando digo as máis complicadas é porque, digamos que é un das leis da vida, non? Que sempre o camín difícil sempre parece, case sempre é o mellor, é o mellor camín para nosotros mesmos. Eso é o máis importante, non? O importante, en fin, que cada decisión que tomemos nos axude a coñecernos mellor a nos mesmos e a conectar coa nosa esencia, non? Digo isto porque estades tamén nunha etapa agora que eu pasei tamén, eu lembrome de ter poucos referentes cando tiña vosa idade, todos os espellos, sobre todo a sociedade, non? Como moi deformantes, non sei se coñecedes estes espellos que hai nos circos a veces que te fan como máis delgado, máis gordo, non? Sentíame un pouco así, non? Tiven a sorte, temos a sorte de ser dunha zona na que estamos moi enraizados e conectados. Dentro de vosotros hai uns valores que pasaron a través dos vosos pais e que veñen dos vosos ancestros, os que sodes desta zona, que é un patrimonio do que non de incalculable valor, non sodes conscientes, é dicir, somos xente moi afortunada, non? Pois decía, falábamos do camín difícil, agora tamén me imagino nas vosas casas, tamén os que estades acabando o bacharelato, non? Nas vosas casas tamén vos dicen, pois, vos transmiten tamén bastantes medos, non? Os propios medos que xa tendes. Eu o que vos aconsellaría é que
que vos preguntarades de maneira moi íntima e co corazón sempre que é o que queredes, quen queredes ser, non? Sen medos, con fe de que se tomades o camín correcto vai a ter un resultado benéfico para vosotros, non? Lembrome cando lle dicía aos meus pais que quería ser cineasta, non? Imaginade que lle dicías aos vosos pais que quería ser cineasta. Que vos dirían, non? Que, bueno, estás flipado, acaban de decir aquí. Miña mãe sempre di, tes moitos pasariños na cabeza. Ou non se vive do aire. E hoxe sempre lle digo, biches, mamá, como podo vivir do aire? Que quero decir con isto? Tampouco me quero dar aquí como exemplo, pero que se credes nalgo e tedes a necesidade de hacer algo, o corazón é grande, o ides a conseguir. Que non teñades ningún tipo de medo, non? Aínda que coste. Sempre falo, puño a mesma imaxen, o mesmo exemplo. Os mellores froitos dunha árbore non están nunca á altura da man. Da mao, perdón, non da man. Da mao, hai que falar correctamente. Nunca están á altura da mao, non? Hai que subir ao árbore para coller os mellores froitos. Nunca, claro, subir a un árbore é complicado, hai un risco, podes caer, podes arañar, en fin. Pero claro, arriba hai unhas vistas que abaixo non hai, non? Hai unha frase en inglés, quen é o profesor de inglés? Iki. Andando por aí. Bueno, hai unha frase en inglés, gústame moito, no gain, no pain, que quere dicir no pain, no gain. Non hai gañanza sen dor, non? Sen esforzo non hai resultado. E precisamente ese é un dos valores que vos tendes inoculado dentro de vosotros, que é un valor que xa non hai moito nin en Galiza nin no mundo, que é o valor do traballo e do sacrificio. A xente, os nosos, era xente que sabía traballar, que traballaba moito. Vidas moi duras, non? E creo que se unimos este valor do traballo, noso amor polo traballo, gustanos traballar, se unimos a innovación, a talento, a coraxe, a amor pola zona, non? Pois creo que imos a ser capaces entre todos de revivificar esta zona, de volver a darlle vida, non? O poema de Toño é moi fermoso, gústame moito, identifícome moito con este sentimento de injustiza, de como nos enganaron, de como este falso progreso de alguma maneira fixo que, bueno, que se tomaran decisións no pasado equivocadas, pero tiña que ser así e tiñamos que chegar a este momento. Creo que temos que poñer máis as nosas enerxías, máis que en lamentarnos, en que é normal, que é moi humano. Temos que decirnos que somos capaces de darlle a volta a isto, de que non hai outro remedio, porque o futuro está aquí, o futuro non está ali, eso de entenderlo claro. O sea, agora, de momento, hai poucos que ainda se darán conta, pero bueno. Xa para rematar, bueno, estou con máis proxectos aquí na zona, bueno, conto con vosotros. Estou tamén con un centro pedagóxico, con agricultura ecolóxica. Sei que moitos de vosotros vindes tamén de aldeas, como a min. Eu son nunha zona limítrofe entre Cervantes e Navia, paso moito tempo ali, é un espazo moi benéfico para min. Sei que vosotros tamén sodes de moitas aldeas, tendes unha responsabilidade, tendes que honrar os vosos ancestros que traballaron moi duramente, moitos sacrificios para que vosotros poderades estar aquí e estudar despois. Debedes ese, digamos, esa honra, non? Ese traballo que fixeron, que, bueno, pois, eso. Sei que con moitos nos atoparemos no futuro, que traballaremos juntos por seguir defendendo a beleza a todos os niveis dos valores desta zona. O mundo está moi enajenado, a xente está moi perdido, non teñen o enraizamento que temos nós,
temos esta sorte de haber nacido nun paraíso ou vivir neste paraíso, vamos a compartilo, vamos a axudar a esa xente máis que non ten este enraizamento. Imos a cocer pan nos nesos fornos de leña. Anda por aí Marifé, está aí. Vamos a facer empanadas gigantescas para que todo o mundo veña aquí a tomar vitaminas dos Ancares e amor dos Ancares, e temos que esa responsabilidade de cuidar do mundo e de que se manteña un pouco en equilibrio, ¿no? Bueno, vaya chapa. Bueno, pues nada, moi contento de vir aquí, nada, e a traballar moito, vale? Espero vos no camín, no futuro. Di que, bueno, escoitaste, non? Pois é unha honra porque se ves de Cans ca Palma de Ouro aí tes a rebola de madeira. Sí, tamén o chourizo e as empanadas. Por certo, falando de empanadas, cando querades compartir, aquí estamos. Bueno, a ver, para pechar o acto e darvos as grazas a todos e a Oli especialmente porque sabemos do esforzo que fixo e que lle queda por facer no día de hoxe para poder estar aquí con nós e atendernos. Eu quixera facer unha valoración moi especial das palabras que acaba de decir, porque non nos las dice calquera, non é que veña de ser premiado en Cans, non celebramos aquí a festa do cine, senón da lingua e da cultura, e especialmente da lingua e da cultura nos Ancares, pero que nos lo diga alguén, un cosmopolita como él, que naceu en París, viviu en Coruña, estudiou en Barcelona e viviu e desenvolveu parte da súa carreira cinematográfica en Marrocos, que nos lo diga él, que nos fale de identidade cultural e de identidade emocional e afectiva, ten un dobre valor que debemos captar, que non podemos perder, e que si desde fora escoitamos discursos contrarios aos de Oli, probablemente os equivocados sexen os de fora e os acertados sexen os discursos como os de Oli. Por iso, o noso maior agradecemento ven por esta liña, por ter o valor como políglota e como cosmopolita de escoller a lingua na que lle transmitiron os seus afectos de pequeniño aquí, aínda que viña de París ou viña de Coruña, de escoller esa lingua para transmitir o que quixo transmitir a través da película O que arde, e que parte dela se grabou ademais unha escena no IES de Ferreal. Así que por todo iso, moitas gracias a ti polo esforzo, pola labor, pola identificación, pola identidade, a todos por asistir. E antes de que nos despidamos definitivamente, non sei se queda protocolo aí, vale. Antes de que nos despidamos definitivamente deste acto, vamos a, en primicia mundial, proxectar unhas escenas, tú tampouco as coñeces, Oli, é unha especie de making of do que se grabou aquí en aquel sábado de marzo de 2018, un sábado trepidante de traballo inmenso, pero do que acabamos, sobre todo Margarita pode confirmalo, do que acabamos tendo un recordo moi entrañável pola xente coa que traballamos e como traballamos aquel día. Entonces vamos a proxectar unhas imaxes de como foi a grabación desa escea que sairá na película, que é unha escea que dura sobre 1 minuto 40 segundos ou algo así, que empregou xornada e media de arduo traballo, e vamos a proxectar ahora para que a vexades. Entonces, os que estades aquí coa silla, por favor, baixade a silla para baixo e vamos a facelo. O protagonista non é ningún dos actores e actrices que aparecen. O protagonista é un expediente judicial, se non recordo mal, un taco de papeles así deste grosor, e sobre el xira toda a estea, de acordo? Así que, adiante, a ver se nos sale. Suzanne takes you down to her place near the river. You can hear the boats go by and spend the night beside her. And you know that she's half crazy, but that's why you wanna be there.
And she feeds you tea and oranges that come all the way from China. And just when you mean to tell her that you have no love to give her, then she gets you on her wavelength, and she lets the river answer that you've always been her lover. And you want to travel with her, and you want to travel blind, and you know that she will trust you, for you've touched her perfect body with your mind. No se entiende la vida. ¿Qué puede ser esto? Este es el filómeno. ¿Y va a dejar salir? Pues parece que sí. Aquí pone que ya le dieron bien. Este documento lo tiene que firmar él. De la tierra o de la gasolina, ¿no? ¿De verdad le van a dejar la condicional? Cumplí 2 meses de condena. Ten derecho a condicional. Suzanne takes you down to her place near the river. You can hear the boats go by. Bueno, pois agora sí que toca despedirse. Margarita, coprotagonista das imaxes, estáse de frente ao seu veciño. Dous naviegos de pro. Decíamos antes de coña que hoxe máis que o premio o galego e a cultura na comarca dos Ancares era a festa do Concello de Navia. Decíamoslo chegar pola mañá e bueno, está sendo. Vale, volvemos a agradecer a Oliver o esforzo que fixo para estar hoxe aquí. Un tipo como a él a veces ten unha vida moi axetreada e sabemos do esforzo que fixo para chegar. Grazas a vos pola asistencia e polo comportamento, como sempre, e especialmente o alumnado de primeiro de BAC, que podemos certificar que onte non o teñan ensaiado nin sabían que iban a facer isto hoxe, e en media orilla conseguiron facer o que fixeron. Vale, vémonos. Quedamos todos emplazados entonces para a 7ª edición na próxima primavera. Gracias.